Ustedes gobernaron en Vigo, tuvieron un alcalde del bloque y después fueron parte tamén con Abel Caballero desa corporación. Por que non lo quitaron en ese momento? Bueno, eu descoñezo cal foi cales foron as dinámicas dese período, seguramente Xavier poderá dicir máis e mellor. En todo caso, nunca é tarde si finalmente o conseguimos, porque ademais é que agora, a diferenza de períodos anteriores, hai un amparo legal para poder facelo, non? Ben, neste sentido, se me permite, eu quixera subliñar un feito que é obxectivável e que o primeiro acordo que adopta a Corporación Municipal, o Concello de Vigo, en relación a este símbolo é precisamente a iniciativa do BNG no ano 2006. Un acordo que quero remarcar foi unánime do conxunto dos grupos da Corporación, incluído o Partido Popular, incluído o Partido Socialista do mesmo Abel Caballero, que hoxe é alcalde. E para alén diso, eu creo que tamén compre poñer en valor que foi precisamente un goberno do BNG nesa altura compartido con Abel Caballero, ese goberno de coligazón, o que iniciou o proceso de retirada da simboloxía fascista dun elemento tan importante como era o frontispicio da fachada da Casa das Artes. O BNG, o seu compromiso firme coa memoria democrática non é só discursivo, demostrámolo na práctica cando tivemos capacidade de acción, e dende logo tamén hai que recordar que efectivamente algúns dos acordos, algunhas das iniciativas que o BNG defendeu en relación a esta cuestión eran mesmo anteriores á primeira Lei de Memoria Histórica, o que en todo caso o que é inexplicável é que 64 anos despois de ser erguido este monumento nesa praza da División Azul, que evidenciaba a alianza do franquismo co nazifascismo na Europa, continúe a pé e que ademais sexa pola decisión obstinada do alcalde Abel Caballero, que só responde a unha promesa persoal que o propio rexedor lle fixo ao bispo naquela altura de manter esta cruz. Non é un símbolo religioso, non estamos diante dunha mera cruz, estamos diante dun monumento erguido polo franquismo para exaltar ao seu réxime de terror, e de logo non cabe na nosa cabeza que ningún demócrata, independentemente xa da súa orientación ideolóxica, poida permanecer impasível diante deste símbolo que, insistimos, ofende ao conxunto da cidadanía. E a mellor demostración dese clamor unánime na nosa cidade é precisamente esa unanimidade de que participaron todos os grupos políticos.